boas noites, señoras e señores, benvidos e benvidas un venres máis este repaso que lles ofrecemos da actualidade municipal dende aquí, dende a televisión local das Pontes. Tempo para botarlle unha ollada ás novas máis relevantes destes últimos 7 días. E comezamos coa rúbrica dese acordo entre o Concello das Pontes e Endesa para recepcionar o poboado das Veigas, unha asignatura que se realizaba neste caso na xornada do mércores e que nun futuro vai permitir aos inquilinos das vivendas desta zona facerse coa súa titularidade. O Concello das Pontes e Endesa asinaron este mércores acta de recepción oficial do poboado das Veigas, unha vez finalizado o proxecto de urbanización do ámbito. A asignatura que tivo como escenario a Casa do Concello estivo protagonizada polo alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, xunto ao edil de urbanismo Noel Rodríguez e representantes da Asociación de Veciños do propio poboado. Valentín González Formoso apuntaba a importancia deste acto en prol da propia veciñanza da zona e que agora xa conta cos mesmos servizos e dereitos que o resto dos pontes e pontesas. Da man deste acordo, o Concello recibe unha parte do poboado, os viarios, as zonas comuns e as zonas verdes, dando concreción ao convenio urbanístico asinado en 2006, mediante o que se acordaba que Endesa debería realizar o investimento necesario para a renovación deste ámbito urbanístico, e tras local vai permitir que os inquilinos destas vivendas poidan adquirilas en propiedade. Bueno, pois era un acto xurídico de recepción oficial de parte do que é o poboado das Veigas, o que ten que ver cos viais e coas zonas verdes, forma parte da concreción dun convenio urbanístico firmado no ano 2016 na que conveníamos co Endesa a inversión de 5 millóns de euros no poboado das Veigas para renovar todos os servizos, os pavimentos, as rúas, o alumeado, as telecomunicacións, en definitiva, renovar un poboado que tiña moitos anos, se modernizou, preparando todo para que se poda segregar, parcelar e se poda rematar cun proceso que o seu fin último é venderlle as vivendas aos inquilinos que levan vivindo nelas moitos anos, ás veces varias xeracións, non? Por tanto, un día importante. Neste senso, o alcalde avanzou que aínda queda moito traballo por facer, pero en calquera caso, dende o Concello traballarase para garantir que os prezos sexan razoables e que estas vivendas se vendan precisamente aos inquilinos actuais, tal e como reflite o convenio orixinal. O importante que para nós é garantir os dereitos dos propietarios, igual que tiveron os propietarios e propietarias do resto dos poboados de Endesa, de Angueiro, da Madalena, da Fraga, por tanto, e do Barreiro, que se traten da mesma maneira que o que se conclúe con este documento que hoxe lle ofrecen os propietarios. Ademais, nosotros entendemos que vai a ser unha movilización de inversión importante, porque moitas das vivendas, lóxicamente, están en un estado que require inversión, non? Por tanto, mobilizar millóns de euros que se van a mobilizar coa transmisión das vivendas, pero sobre todo coa inversión nas vivendas, vai a favorecer a todo o tecido empresarial de autónomos vinculados á construción que ten a nosa vila, non? Unha vez concluído o acto de recepción das zonas verdes, comuns e viarios do poboado, representantes do Concello das Pontes e tamén de Endesa se desprazaban ata o lar para informar aos veciños e veciñas de como se vai desenvolver o proceso de venda. De feito, o primeiro dil facía fincapé no impacto que precisamente a adquisición destas vivendas do poboado vai ter sobre a economía local, cunha importante inversión público-privada para a mellora destas edificacións e que vai repercutir notablemente na economía das Pontes en sectores como da construcción. Seguimos porque toca agora visitar a Concellería de Emprego porque a súa titular, Ana Pena, foi encargada de inaugurar esta mesma semana unha nova iniciativa formativa incluída no Plan Integrado de Emprego e que este ano volven impulsar os concellos das Pontes, as Somozas e a Capela co respaldo da Xunta de Galicia. A Concelleira de Emprego e Industria, Ana Pena, inaugurou esta mesma semana na Casa do Peso o novo curso incluído no Programa Integrado de Emprego das Pontes, co que se busca mellorar a empregabilidade e inserción laboral dun ceto de veciños e veciñas da comarca. Esta actividade formativa, dirixida a obter o certificado de manipulador de alimentos, conta cunha vintena de participantes procedentes non só das Pontes, senón tamén dos concellos das Somozas e da Capela, que se sumaron a este programa nesta nova edición. A DIR agradeceu a participación dos alumnos e alumnas nesta iniciativa formativa que forma parte do catálogo de 14 cursos e sesións que integran este plan de emprego e que, ademais do respaldo económico dos 3 municipios participantes, tamén está subvencionado pola Consellería de Emprego, Comercio e Emigración da Xunta de Galicia e o Servizo Público de Emprego Estatal. Ana Pena subliñou a importancia deste tipo de iniciativas que permiten, segundo recalcou, mellorar as aptitudes laborais de colectivos con especial dificultade para acceder ao mercado laboral. Neste senso, a Concelleira de Emprego apuntou que en edicións anteriores do PIE as cifras de inserción laboral superaron o 50% das persoas
persoas participantes, uns números que nesta nova convocatoria confían en incrementar. O Programa Integrado de Emprego do Concello das Pontes conta cunha duración de 12 meses e busca mellorar a ocupabilidade e inserción laboral de 100 veciños e veciñas dos municipios das Pontes, a Capela e das Somozas, con especiais dificultades de inserción laboral, persoas con discapacidade en risco de exclusión social, mulleres vítimas de violencia de xénero, menores de 30 anos con baixa cualificación, menores de 30 anos con cualificación, así como desempregados e desempregadas de longa duración e perceptores de prestacións. Nesta edición programaronse 14 actividades entre cursos formativos e xornadas de diversa índole e que van dende o asesoramento, orientación laboral ou adquisición de coñecementos básicos sobre a elaboración de currículums, cartas de presentación, entrevistas de traballo ou as habilidades sociolaborais. O orzamento para esta edición ascende a 175.000 euros, dos cales 140.000 son aportados pola Consellería de Emprego e despois os 35.000 euros restantes polas 3 entidades locais que toman parte no mesmo. Pasamos páxina porque o Concello pende darlle un novo impulso á recollida de sinaturas para reclamar á Consellería de Sanidade a mellora de servizos no Centro de Saúde aquí das Pontes. Esta mesma semana, os concelleiros e concelleiras do equipo de goberno se trasladaban ata os distintos centros educativos da vila para recoller novos apoios dos pais e nais dos escolares. O Concello das Pontes continúa nestes días coa campaña de recollida de sinaturas en demanda de máis e mellores servizos para o Centro de Saúde das Pontes. De feito, para impulsar esta iniciativa, o pasado mércores, os concelleros e concelleiras do equipo de goberno visitaban os centros de educación primaria e secundaria ponteses coa fin de recoller apoios entre os familiares dos nenos e nenas. Tania Pardo, Ana Pena, Roberto Rivera, Lorena Tenreiro e Elena López visitaban os centros da Madalena, Santa María, A Fraga, Castro Daúz e Moncho Valcarce para recoller novos respaldos de veciños e veciñas. Nesta reclamación mediante a que se pretende que a Consellería de Sanidade implante na nosa vila un servizo de raios X e cubra as 2 prazas de pediatría asignadas ao Centro das Pontes. Moitos foron os que se animaron a plasmar a súa asinatura para reclamar a mellora destes servizos no Centro de Saúde e tamén igualdade ao acceso aos servizos sanitarios, xa que non é de recibo que municipios con menos cartillas conten con departamento de raios X e que nas Pontes se obriga aos usuarios e usuarias a desplazarse a outros concellos para realizar unha simple proba. Para os que aínda non rubricaron esta solicitude e desexen sumarse a esta petición, no rexistro municipal poden atopar os formularios correspondentes de luns a venres en horario de mañá. Seguimos na Concellería de Benestar Social, Educación e Saúde porque neste caso esta mesma semana tiña lugar un novo encontro neste caso trimestral da Mesa Local de Loita contra a Violencia de Xénero, unha reunión que encabezaban as concelleiras Ana Pena e Tania Pardo, na que tamén participaron os corpos e forzas de seguridade do Estado. A Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero do Concello das Pontes volvía a reunirse pasada semana como eixe habitual cada trimestre. A sesión, que estivo presidida polas concelleiras Ana Pena e Tania Pardo, contou coa presenza de representantes dos corpos da Garda Civil e da Policía Local, aos que sumou a xefa da Unidade contra a Violencia sobre a Muller da Subdelegación do Goberno da Coruña, Manuela Vilaboi, e integrantes do propio equipo Bioxen da Garda Civil. A sesión, que tivo a Casa do Concello como escenario, serviu para dar conta da situación actual rexistrada na vila con respecto á seguridade das vítimas de violencia de xénero do municipio e para poñer en común o traballo, medidas e protocolos que deben adoptar cada un dos axentes implicados nun caso destas características, coa fin de protexer as vítimas e garantir a súa seguridade. Unha vixiancia e seguimento coordinado por parte de todos os axentes implicados que son básicos, en opinión da concelleira Ana Pena, para protexer as vítimas de violencia machista, unhas medidas nas que tamén é preciso a prevención. De feito, durante este encontro tamén se abordaron diferentes políticas e liñas para poder fomentar a prevención, poñendo especial fincapé nas novas formas de violencia e acoso xeradas na internet e na poboación máis nova, nos adolescentes, que mediante as redes sociais tamén poden ser vítimas de violencia de todo tipo. De aí a necesidade, tal como apuntaron dentro do propio Departamento de Servizos Sociais, de apostar por iniciativas de formación nos centros educativos da vila, coa poboación adolescente, e que xa están en marcha dende este departamento mediante o Centro de Información á Muller. Seguimos a falar de muller, neste caso do Día Internacional da Muller e da programación municipal ideada para conmemorar o 8M. A pasada fin de semana tiñamos nova actividade, unha charla de debate dedicada ao mundo da música e á presenza feminina neste eido. E tamén esta mesma semana podíamos desfrutar dun interesante xogo de naipes.
O Conservatorio de Música das Pontes sumouse tamén o pasado sábado á programación municipal do Día Internacional da Muller. Foi damando unha charla coloquio sobre o papel precisamente da muller nos distintos estamentos da música profesional. Así, sobre o escenario da Casa do Peso, tivo lugar un intenso debate no que se contou coa presenza das exmestras do Conservatorio das Pontes, Elsa Pidre e Sofía Oriana Infante, a exalumna do Centro Sara Moirón e a compositora e investigadora Margarita Viso Soto. As 4 convidadas deron conta dos seus inicios no mundo da aprendizaxe musical e no cambio que, afortunadamente, se está a producir co paso dos anos, con máis mulleres nas escolas de música, nos corpos docentes ou na dirección de centros. Tamén se fixo unha intensa análise sobre a figura da muller na historia da música e o seu paso de tan só ser unha musa a compoñer, malia que aspectos como a maternidade e os clichés de xénero seguen a ser unha realidade neste sector e un motivo para a desigualdade entre eles e elas. Eu son nai de unha nena moi pequena e levo os seus 8 anos intentando non renunciar nin a ser nai nin a ser esa violonchelista. Estáme costando moito e a veces co sacrificio de teño que ir porque tamén é importante para ti que vexas que papá traballa e mamá traballa. Pareceme super importante e moitísimas veces sí que no ambiente pois, familiar ou de amistades sí que se deu por suposto que, o sea, cando me quedei embarazada, por exemplo, bueno, agora pois terás que deixar algo de sempre. Curiosamente agora que voltamos a España, que non vivíamos aquí, é a miña parella que renunciou a cousas para cuidar. A reacción das persoas a que el renunciara a cousas foi moi diferente a cando, pero moitísimo. E ainda agora lle preguntan, pero tes que volverás á orquestra na que traballabas, coa preocupación de como ti vas a deixar de traballar. E cando eu renunciei á orquestra na que estaba, porque tamén quería estar presente e preferí optar por outros proxectos que tiña en ese momento, ninguén cuestionou en absoluto, ao contrario, bueno, normal, agora coa nena pequena, teño ainda que loita cando me vou unha semana, pois vou a traballar por orquestra de non sei onde, marcho, e deixas a nena sola, sí, queda co pai, de verdad que me custa, porque de verdad que me doi moitísimo como nai irme, pero digo, no fondo sei que con isto lle estou ensinando que la está vendo un referente e confío en que esa sexa a boa decisión, porque de verdad que socialmente sí que estou moito máis cuestionada do que vexo que está a miña parella, non? Durante o debate tamén se expuxeron situacións como a falla de directoras nas grandes orquestras sinfónicas do mundo ou o sexismo a hora de que unha muller sexa solista nunha orquestra, teitos de cristal que, tal como apuntaron as 4 participantes nesta xornada, é preciso derrubar polo que aínda queda traballo por facer neste campo. Ademais, para dar conta de que o virtuosismo e a creatividade non é cousa de sexos, as 4 convidadas puideron ofrecer unha mostra ao seu talento ao público presente que non dubidou incluso en intervir a hora de facer preguntas ás convidadas ou incluso poñer en riba da mesa as súas dúbidas e opinións.
E tras desta sesión, xa o mércores, tamén na Casa do Peso, celebrouse o obradoiro Ollando o Feminismo, impulsado no Centro de Información á Muller. A cita que reunira un nutrito grupo de participantes estivo dirixida pola educadora social Noelia de Arriba, creadora dun xogo de naipes do máis entretido e que foi o protagonista da sesión. Porque este proxecto que temos, que é Feminismos no Tempo, sale un pouco da idea da necesidade de visibilizar o que fixeron as mulleres ao largo da historia. Non, é dicir, eu cando estudiei non me enseñaron, sempre era o que fixeron os romanos, o que fixeron os griegos, o que fixeron os homens cando iban ás guerras, entón era como, as mulleres nin estaban nin se contaba con elas, pero é máis, eu nin me preguntaba que estaban facendo esas mulleres. Supoño que xa entendería que estaban na casa, ou, bueno, claro. De feito, os participantes puideron coñecer a historia de diferentes mulleres que loitaron na historia en prol do feminismo e da igualdade, e ao mesmo tempo abordan os asuntos tan do día a día como a violencia machista. Máis cousas porque a vindeira semana regresa Espazo en Familia. Será o luns cunha nova charla na que precisamente vai abordar as relacións afectivas dos máis novos. Novamente, a iniciativa conta co respaldo da Consellería de Benestar Social e aínda é posible anotarse. A Consellería de Benestar Social retomará o vindeiro luns as súas charlas abertas do programa educativo Espazo en Familia. Nesta ocasión, o tema do coloquio serán as relacións saudables na adolescencia e que o obxectivo é afondar en como se pode guiar os máis novos para que teñan unha relación en parella segura, sen toxicidades nin comportamentos que rematen en situacións de control ou violencia. De feito, durante a convocatoria abordaránse dende como detectar que un ou unha adolescente está inmerso nunha relación amorosa de carácter tóxico ata as pautas a seguir para abordar precisamente cos nosos fillos e fillas esta problemática. A sesión, que botarán dar as 6 da tarde, como a sempre no soto da Casa do Peso, vai ser de participación totalmente libre, con inscripción previa no Departamento Municipal de Servizos Sociais, no teléfono 606 706 088 ou vai mediante o enderezo electrónico espazoenfamilia@gmail.com. E visitamos agora o Centro de Saúde porque, ademais, está recollendo sinaturas para mellorar os seus servizos. Este espazo vai ser escenario dos encontros do Clube de Saúde, unha iniciativa impulsada da Asociación Española de Loita contra o Cancro e que se vai poñer en marcha na nosa vila o vindeiro 1 de abril. Tras a súa presentación en sociedade hai un par de semanas, o Clube de Saúde da Asociación Española contra o Cancro xa ten data de inicio dos seus encontros aquí na nosa vila. Será coa chegada de abril, cunha primeira reunión o día 1 ás 5 da tarde nas instalacións do Centro de Saúde das Pontes. Esta primeira convocatoria será unha toma de contacto cos potenciais participantes nestes encontros e que serán de carácter semanal. Uns encontros que teñen como principal obxectivo mellorar a saúde integral de persoas afectadas por cancro, familiares e superviventes. Concello e a propia Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro son os encargados de respaldar este interesante espazo no que se pretende facilitar o acceso a recursos de saúde integral a pacientes e coidadores. De feito, xa en desta primeira reunión vanse deixar a un lado aspectos médicos sobre esta enfermidade para abordar outros puntos de vista, como a nutrición, a saúde mental ou o exercicio físico. Todo isto con profesionais e voluntarios, os que se van sumar persoas que están a pasar pola mesma experiencia. Para poder participar nestas sesións, que serán totalmente gratuitas, abonda con anotarse no propio Centro de Saúde das Pontes, no Departamento de Benestar Social ou ben no teléfono 900 100 036. Tempo agora para adentrarnos en obras porque o Concello das Pontes vai acometer a terceira fase de mellora de servizos e pavimentos na Avenida Ortigueira. O Concello das Pontes destinará 257.835 euros aos traballos de mellora da terceira fase da Avenida Ortigueira. O proxecto, que se financiará con cargo a Deputación da Coruña, seguirá na liña das dúas fases anteriores, coa fin de mellorar tanto os servizos como as beirarrúas e a accesibilidade dos peóns neste último tramo, dende o cruce coa Rúa Capela en diante. En canto ás obras, está previsto que se renove a rede de saneamento mediante a implantación dunha rede separativa e novas acometidas coas vivendas. A SEMADE instalarase novo alumeado público tipo LED e nos pasos de peóns tamén se van colocar sinais luminosos. En canto ás beirarrúas, ademais da renovación do seu pavimento, tamén se mellorará o rasante para reducir a pendente transversal e, por suposto, se instalará novo mobiliario urbano e sinalización. E falamos agora de citas culturais, porque a Casa do Peso está a ser un espazo do máis codiciado para acoller novas exposicións. Unha delas inaugurábase onte mesmo. Nós tamén fomos emigrantes, é unha colección de instantáneas do século pasado que procede do arquivo da Xencia F.
A Casa do Peso estás a converter nun espazo expositivo do máis demandado. De feito, onte mesmo, alí se abría unha nova mostra fotográfica. Trátase da colección Nós tamén fomos emigrantes, unha selección de fotografías da Xencia F que percorre a realidade histórica da migración galega e española do século XX da man de 40 imaxes. As instantáneas son obra de fotoxornalistas da época e forman parte do proxecto Corrente Cultural impulsado pola Fundación Abanca, coa que colabora tamén o Concello das Pontes. De feito, onte mesmo se procedía a apertura e inauguración oficial desta mostra da man da Concelleira de Cultura Ana Tenreiro, en a que tamén participaron alumnos e alumnas dos institutos da vila, que deste xeito puideron coñecer algúns detalles dos protagonistas destas instantáneas. Despedida, a miña foi máis desgarradora esta vez, pero esta ten que ser unha despedida desgarradora pos que se van e pos que quedan, porque non é só os que quedamos, sino os que se foron. A pena que levaban de deixar de quedar, no meu caso, miña mai, que me deixou a min con 6 anos que con meus abuelos. E nesoutros, a despedida foi, no meu caso, horrorosa. Porque eu era desgarrarte e berrar, mamaiña non te vayas, mamaiña non me deixes, mamaiña, ainda me pode vivirlo. A pena é miña mai, verse que nos deixaba quedar a miña irmá máis a min, e a pena que levaba ela, porque claro, tiñase que ir, porque iban ganar os cartos para a situación en que estábamos era precaria. Entonces, ela tiñase que ir para que mellorara, para mellorar todo un pouquiño, e por eso a maior parte da emigración foise para mellorar económicamente, porque aquí non había, pasábase fame e moitas necesidades. Entonces, a emigración, no caso dos meus pais e da maioría da miña familia, que foi toda emigrante, desde o meu abuelo que se foi para Cuba, despois meu abuelo meus irse un fillo para Argentina, outro para México, outro para Venezuela, total que a emigración vai en mí. Mi padre navegaba y venía una vez al año. Nací yo cuando vino, tenía 1 año, para mí era un desconocido, yo no le tenía miedo. Cuando vino mi hermano otra vez, a los 2 años, la segunda, otra vez, y dijo, no quiero esta vida. Y entonces se paró a Amberes con el barco y fue a visitar a su hermano y vio cómo estaban allí, muy bien adaptados. Eran barrios de españoles, se juntaban todos y hacíamos todos una familia y nos uníamos unos a los otros y fuimos progresando así todos juntos, con centros españoles. Estaba todo muy bien preparado para ellos, para recibirnos, porque también íbamos a trabajar y darlo todo allí con mis padres, porque yo... Pero si no, tuve una vida muy bonita allá. No puedo decir que no fui feliz. Me dio todo, mis estudios, mis raíces, sí, las tengo aquí, pero allí crecí, pero mentira. Para mí las vacaciones eran en julio, agosto, que venía para España. Era feliz, porque eran mis abuelitos que estaban aquí, nos esperaban los brazos abiertos, y yo, vamos para España. Jolines, qué suerte, que los belgas no podían. No podían tener ese gusto de poder ir de vacaciones como nosotros. Que nosotros teníamos el mar, teníamos todo. Nosotros quedamos también 2 años y medio con unos abuelos que nos sirvieron de padres y no lo notamos porque eran maravillosos y entonces no lo notamos, pero mi madre sí que lloró lágrima viva. Y yo creo que lloró lágrima viva, no creo, fue así. Todo el tiempo que estuvo en Suiza, porque se fueron para Suiza. Y después, como trabajaban en la hostelería, se pasaron para Francia. En la hostelería no podían tenernos porque vivían en el hotel. Entonces se pasaron para Francia y nos vinieron a buscar y entonces sí que tuvimos una vida de familia normal. La familia, éramos 2 hermanos gemelos, yo, y tuvimos una vida de familia normal. Pero yo recuerdo a mis abuelos cuando nos vinieron a buscar, agarrados el uno al otro llorando. Que nós tamén fomos emigrantes, recolle unha serie de retratos que narran as circunstancias vitais das xeracións dos nosos antergos que tiveron que deixar o seu país na busca dun futuro mellor. E vai estar nas Pontes ata o día 21 do mes que ven, podendo visitarse gratuitamente de luns a venres de 8:15 a 3 da tarde e os sábados de 10 a 2.
Visitamos agora a Biblioteca Municipal Enrique Rivera Rouco porque a marxa dos seus xoves na Biblio e da múltiple programación que nos ofrecen cada semana están xa a preparar unha nova edición do seu concurso de marcapáxinas impulsado ao beiro da celebración do Día Internacional do Libro e que se conmemora cada 23 de abril. Para este 2025, a temática escollida foi Exipto. A Biblioteca Municipal Enrique Rivera Rouco vai sumar unha nova iniciativa e que, ademais do Relendo a Vida, os clubes de lectura, os xoves na Biblio ou o Reto Lector, veñen de abrir unha nova edición do seu concurso de deseño de marcapáxinas e co que un ano máis van conmemorar o Día Internacional do Libro. Para este ano escolleuse como lema Descubrindo Exipto, polo que todas as persoas participantes deberán plasmar na súa proposta algunha referencia ao mundo dos faraóns, as pirámides ou eses referentes clásicos dunha das civilizacións máis importantes da historia da humanidade. Este ano haberá un total de 5 categorías segundo o nivel educativo das persoas participantes, aínda que os requisitos van ser semellantes en todas elas, xa que as obras deberán ser orixinais, inéditas, libres de dereitos de autor e non premiadas noutros concursos. Ademais, tan só se poderá presentar unha obra por persoa que terá que usar como modelo o soporte que xa se pode recoller nas propias instalacións da Biblioteca Municipal. O prazo de presentación de traballos será o 15 de abril, tendo que entregarse nun sobrepechado indicando no mesmo terceiro concurso de marcapáxinas da Biblioteca Municipal a categoría na que se participa e unha folla cos datos persoais da persoa autora. O fallo do xurado darase a coñecer o 23 de abril e os premios para as mellores obras serán lotes de libros e artigos de papeleiría. Ademais do correspondente agasallo, os marcapáxinas gañadores en cada categoría imprimiránse para servir como agasallo aos usuarios e usuarias da Biblioteca Municipal. A isto hai que sumar tamén unha exposición conxunta con todas as propostas presentadas a concurso e que tamén se poderá ver na biblioteca dende o 23 de abril. Seguimos na Biblioteca Municipal, neste caso damando os seus xoves na Biblio, porque onte mesmo regresaba Alba Farta co seu taller de lettering. Os xoves na Biblio cambiaron estas semanas historias e os contos polas palabras, pero non aquelas que forman frases e aventuras, senón polas que cunha fermosa caligrafía dan un punto máis ao seu significado. E que tras o gran éxito hai unhas semanas do primeiro taller de lettering de Alba Farto, dende a Biblioteca Rivera Rouco, quixeron reeditar unha actividade que volvía a contar con moitísima afluencia. Ao igual que na súa primeira visita, Alba Farto encargouse de dar a coñecer aos nenos e nenas participantes cal é a fin do lettering e que vai máis aló de facer fermosas letras para incluir unha mensaxe non só en cada verba, senón tamén no seu deseño. Con lápices de cores e rotuladores e con moita paciencia e artesanía, os pequenos e pequenas desfrutaron desta xornada formativa que de seguro non vai ser a última, ante a boa afluencia que rexistra en cada unha das súas convocatorias. Xa a vindeira semana xoves na Biblio regresará ao escenario da Casa do Peso e da man dunha aventura para os meniños e meniñas de 3 anos en diante. Será coa oradora Cris de Caldas e o seu menú máxico de contos, dende as 6 da tarde e, como sempre, con entrada de balde. Imos agora a falar de teatro porque continúa o ciclo de teatro amador Concello das Pontes, inauguraba o seu pasado sábado da man do seu meses da Me Cuerda Teatro e para mañá teremos a obra O Xuizo. O ciclo de teatro amador Concello das Pontes abría as súas portas a pasada fin de semana da man da formación eumesa da Me Cuerda Teatro. A agrupación foi a encargada de inaugurar a cuarta edición deste certame que durante 5 semanas subirá ao escenario do Auditorio Municipal a Lobi a diferentes entidades teatrais afeccionadas, chegadas de concellos da contorna incluso de Asturias. Da man de Avesta da Illa, a compañía de Pontedeume presentou un drama con 8 nenos e nenas como protagonistas que, tras rematar nunha illa deserta, deberán aprender a organizarse para sobrevivir. ¡Apagar o volume! ¿Pero por qué? Por sei, porque son malos. Pero Ruth, ti é a líder, teñenche que obedecer. Eu xa non son a líder. Ella! Isto non entende. Non
Xa mañá toca desfrutar da visita do grupo Alentía Teatro que vai presentar nas Pontes o Xuizo. O texto busca dar visibilidade ás mulleres e o seu importante papel na transmisión da cultura galega xeración tras xeración. A obra arrincará xo todo serán no Auditorio Municipal Alobi con entrada gratuita previa recollida na propia billeteira do Alobi ou na web www.aspontes.sacatoentrada.es. E para os que sexan máis xeareiros das grandes producións en gran pantalla, mañá regresa ao cine A Casa do Peso. Para os máis pequenos, nova aventura do osiño Paddington, neste caso mañá sábado con sesión neurodiversa e o domingo coas condicións habituais, e para o público adulto a última aventura de Mario Casas e Michel Llenar. Nova fin de semana do mellor cine de estrea da man do Departamento Municipal de Cultura con dúas propostas que de seguro serán todo un atractivo para pequenos e adultos. Comezamos coa proxección protagonista para o público de máis idade, porque poderemos desfrutar do último drama romántico de Mario Casas e Michel Llenar, El secreto del orfebre. O filme, dirixido por Olga Osorio e baseado na novela de Le Barceló, conta a relación dun rapaz e unha muller madura que ten como escenario a España dos anos 50, dos 70 e o último ano do século XX, e na que se aborda o paso do tempo, a paixón e un amor imposible. A mí me encantaría vivir uno de esos amores que atraviesa el tiempo. Si vuelves a ver a ese, a mí no me ves más. En el fondo eres una cobarde. No quiero verte nunca más. Esto no está bien. Esta es la vida maravillosa que le ofrece. Ir escapando de los sitios como ladrones. No sé lo que va a pasar cuando me suba ese tren. No lo sé. El secreto del orfebre proxectarase mañá ás 7:30 da noite e o domingo ás 7:30 da tarde. E xa para os máis novos, chega a última aventura do osiño Paddington, e que nesta ocasión irá de viaxe ao Perú na compañía de todo un grande do cine nacional e internacional como é Antonio Banderas. Nesta nova incursión na gran pantalla, Paddington e a súa familia viaxan a Sudamérica na busca da tía Lucy, que está perdida na selva. Alí irán precisamente na busca da mítica cidade perdida del Dorado. Paddington, ha llegado una carta de Perú para ti. ¡Oh! Querido Paddington, me temo que tengo noticias preocupantes sobre tu tía Lucy. Tía Lucy ha desaparecido. Me crió cuando me quedé huérfano siendo un osetno. Tengo que encontrarla. ¿Unas vacaciones en familia en Perú? ¿Perú? ¿A Perú? ¿Así, sin más? Ah. Bienvenido a Perú. ¡Qué portento de barco! ¡Yepa! ¡Bola! Parece que su tía Lucy se ha embarcado en una misión. Habrán oído hablar de la leyenda del Dorado. ¿Se refiere a...? ¡Qué ricas las patatitas! No, a la ciudad hecha enteramente de oro. Ah, claro. Paddington, siento tener que decirlo, pero la Amazonia es un poco... enorme. ¡Por aquí! Gracias. Ahora a la izquierda, creo. Mi familia está maldita. La locura del oro. ¿Qué símbolos incas más raros? ¿Lavar solo en seco? ¡El pañuelo de la tía Lucy! ¡Paddington! ¿Pero qué estás haciendo? Tenemos una pequeña emergencia. ¡Despejen la cubierta! Tenemos que encontrarla. Ella jamás habría dejado de buscarme. Paddington Aventura en la Selva proxectarase mañá ás 5 da tarde nunha nova sesión de cine neurodiverso con sons máis baixos e ambientación lumínica, e xa o domingo tamén ás 5, pero en condicións de son e luz normais. Como sempre, as localidades para calquera destas proxeccións están á venda na web www.aspontes.sacatoentrada.es. Máis citas culturais as que poderemos seguir desfrutando ao longo dos vindeiros días, porque no taller de artes artísticas, neste caso Comeruz, temos nova exposición. Animaladas é o título desta colección de debuxos e que ten como protagonistas a 3 alumnas deste espazo.
O mundo salvaxe da sabana, da selva ou do fondo dos mares está a tomar durante este mes de marzo as paredes da sala de exposicións do Espazo Artístico Comeluz e que durante este mes contan coa mostra expositiva Animaladas, unha vintena de debuxos elaborados por varios das alumnas do propio Espazo Artístico. Lía, Charo e Ana son as responsables desta colección de animais, na que atopamos dende arrepiantes tabeiróns a osos panda, koalas, leóns ou tucáns nas máis diversas técnicas como a acuarela, o carbonciño ou os lápices de cores. Animaladas poderá visitarse ata finais de mes, como sempre, polas tardes de luns a venres, de 4 a 6 da tarde, e de xeito totalmente gratuito. Tempo xa para falar de deportes, porque o pasado sábado regresaba a mítica carreira de San Xosé, edición número 32 desta competición que volvía ás orixes, esa subida á Cubeliña, onde tivemos dous nomes propios, Jorge Puig e Andrea Díaz. Andrea Díaz e Jorge Puig inscribiron a pasada fin de semana o seu nome no Olimpo dos grandes gañadores da carreira de San Xosé das Pontes. A cita que celebrou a súa edición número 32 volvía ás súas orixes tras varios anos cun percorrido estrictamente urbano e que deixaba atrás a mítica subida á Cubeliña. Neste 2025, a Concellería de Deportes e o Clube Olimpo optaban por recuperar un reto deportivo que volvía a traer a atención de dúcias de corredores e corredoras de diferentes puntos de toda Galicia. E que a San Xosé das Pontes é sinónimo non só dun reto físico, senón tamén de diversión e de desfrute nun escenario único como é a Fraga de Dona Rita, o entorno do Eume e os barrios de Pontoibo, a Fraga ou Barreiro. Máis de 150 participantes, entre as categorías de adultos e escolares, se sumaron a unha cita na que houbo distancias para todo tipo de gustos, dende os 80 metros dos biberóns aos 6,5 km do circuito absoluto. Ademais de Díaz e Puig, o podio absoluto completouse co pontés Esteban Díaz e o independente Alberto Pardo na categoría masculina e con Tania López do atletismo de Narón e Sonia Franco do Tríome das Pontes na proba absoluta feminina. Xa por categorías, en sub-18 os primeiros postos foron para Mario Cupeiro e Tania López, do atletismo Narón. Na proba sub-20, o primeiro lugar acadábano o pontés Manuel Campello, que estivo acompañado en féminas por Andrea Díaz, mentras que na proba sub-23 impoñase Iago Daniel Río Pereira. En senior, os primeiros postos foron para Uxía Pico e Jorge Puig, e xa nas categorías Máster 1, a vitoria foi para Sara Pradera e Alberto Pardo. En Máster 2 impoñíanse Esteban Díaz e Sonia Franco, en Máster 3 gañaban Eva Isabel Baviano e Juan Amigo, en Máster 4 os máis veloces foron Lisette Jaridei e Ramiro Pérez. Nas probas escolares, en sub-10 tiñamos Vitoria Pontesa con Mireia Díaz e un terceiro posto para Nora Romero, mentras que en rapaces tiñamos podium ponteso completo con Antón Vázquez na primeira posición, seguido de Xandre Formoso e Adrián Alarcón, os tres do Clube Olimpo. Na carreira sub-12, tamén pleno para o Olimpo, tanto na categoría masculina como na feminina, con victoria de Vieito Losada, seguido de Xoan Losada e Xosé Vázquez, e en nenas con Ainara Rivas como primeira clasificada, seguida de Greta Cabeiro e Lía Barro. En a modalidade sub-14, tan só tiñamos 4 participantes e victoria para Fran Miragalla en homes e Laura Fernández en mulleres. Pechamos repaso coa carreira sub-16 con Miguel Miragalla como primeiro clasificado, seguido do pontés Xenxo Cabeiro, mentras que en féminas gañaba a corredora de atletismo Tambre Adriana Rodríguez. E do atletismo á velocidade, porque tamén o Circuito Municipal de Velocidade das Pontes está a serse de distintos acontecementos deportivos. A pasada fin de semana arrincaba ali mesmo a primeira das 3 probas puntuables para a Copa Concello das Pontes de motociclismo.
O Circuito Municipal de Velocidade abría a pasada fin de semana as súas portas á competición oficial da manda primeira das 3 probas puntuables para a Copa As Pontes de motociclismo. Esta primeira convocatoria lograba un éxito rotundo de participación con máis dun cento de pilotos anotados nas 10 categorías da competición e cunha gran presenza das xoves promesas desta disciplina. Así, na modalidade de minimotos, o primeiro lugar foi para Luca Piñeiro, seguido de Kevin Leite e Manuel Gantes. De feito, este último subiríase tamén ao podium, pero como gañador da proba Copa 90 Levin, neste caso escoltado por Ian Fernández, que remataba segundo, e Iker Fraga, que foi terceiro. Na Copa 90 Infantil, o podium estivo comandado por Iker Aldao, seguido de Manu Gantes e Mateo González. E na modalidade de minimotar infantil de 65 centímetros cúbicos, o trofeo Pontes foi para Carlos Almeida, con Mateo Ateroutra como segundo clasificado e Andrés Freijo no terceiro posto do podium. En mini GP 190, Jorge Bautista marcaba os mellores rexistros, seguido de Noa Pazo e Anxo López. En mini GP 110, o Pontés Fran da Silva ocupaba o terceiro lugar por detrás de Edu Saavedra e o gañador da proba, Iker García. Na modalidade minimotar 160, Iván Pablo Fernández non tivo rival, malia que Cristian de la Vega e Michael Dieguez trataron de impoñarse ao piloto pontés. En minimotar 190, Isidro Robles foi primeiro, seguido de Dylan Robles e Javi Acevedo. En supermoto, Alejandro Barco lograba os mellores tempos, seguido de Miguel Ángel Fernández e Sergio Reco. En GP2 tempos, o ouro foi para Rubén González Porto, mentras que na segunda posición remataba Salvador da Fonte e Gabriel Vázquez foi terceiro. E completaron a entrega de trofeos os corredores de GP4 tempos, onde o mellor foi Brais Pazo, seguido de Andrés Bocija e Brais Lorenzo. A proba, que contou co respaldo do Concello das Pontes, mediante o Departamento de Deportes, estivo presidida pola edil Elena López, que tamén foi a encargada de entregar os trofeos aos pilotos máis veloces desta convocatoria. Pois toca ir rematando xa. Como sempre, agradecerles a súa confianza nesta casa para informarse, para manterse o día do que acontece aquí na nosa vila e emprazalos a unha nova cita. Venres que ven, como sempre, 9:30 da noite, aquí na Televisión Local das Pontes. Teñan moi boa semana.